Anxo Guerra, moi boas noites. Boas noites, señor director. É que ter un nome como vai haber outra e vai haber outra. Villos, encantado. dígame. Muchísimas gracias por estar con nos no programa. Para nosotros es un placer estar aquí con toda esta bella gente y ahora España, nuestro país. Muchísimas gracias. De verdad, de corazón. Fuerte aplauso para Villos Spain. Formar parte de tocar con Villos... Para un artista, para un músico ten que ser maravilloso e poñer no currículum, formei parte da Villos Caracas Boys. Isto é falar, bueno, como se aquí, claro, son dos satélites, da Panorama, da Efectivamente. París, en fin, das orquestas máis importantes do mundo. Anxo, moi boas noites. Boa noite, señor director. Boas noites, Anxo. María. Un placer verte de novo. Bueno, vamos alá, temos que mandar primeiro un saúdo e ahora falamos, Anxo. Temos un saúdo moi importante para Erundina Montes, que mañá fai 104 anos. De parte dos fillos, dos netos e dos bisnetos, este saúdo para ti, Erundina. Disfruta moitísimo. Erundina, doxe non ano, parabéns, en calquera caso. 104. Vamos con festas. Vamos con Veña, festas cos antes de festas, entrar festas con nunca Anxo. faltan. A ver logo. Veña. Dende hoxe ata o domingo celébranse as festas dos Rosales nos Rosales, na Coruña. Barrio importante aí da Coruña, E a festa da Troita en Ponte Caldelas. Cousa rica, Troita. Para o sábado e o domingo temos feira da empanada e outros produtos dos Ancares nas Nogais, Cousa tan bonita. a feira de arte bulebule en Xunqueira da Envía e festas na honra da Virxe da Saúde en San Lourenzo de Aguiar en Outeiro de Rei. Falta non fai, aí moi ben. E ademais están a Por Dios. celebrarse agora mesmo, xa sabedes, as festas da Ascensión aquí en Santiago de Compostela ata o Saúdo domingo. para Compostela, moi ben. A Festa das Flores en Arteixo ata o 6 de xuño Estupendo. e as festas patronais de Burela ata o 7 de xuño. Es como nos, as patronais. Ai, canta festa. Cale o de Trasar de Carballo, que donde Anxo? Pois O santo patrón. mire, ata a xeración dos meus avós, cando ali en Trasar quedaba un eido a ermo, sen cultivar, sen árbores, era unha vergoña para a familia, porque se viñera traballando desde tempos inmemoriais. Sí. Que pasa? Que agora están quedando moitos eidos a ermo. Outro día lían nos diarios centos de miles de hectáreas hai en Galicia que non se traballan, cada vez hai máis, aínda que tamén o ermo ten a súa fermosura, porque o poeta Antonio Noriega Varela decía: "Oh, do ermo prezado tesouro". Que bonito, non hai como ser un bardo, claro, así. Poetas. E digo non te pedían a un santo patrón ali, que patrón é o que ten en Trasar para que medrara, E ali temos o San Lourenzo. San Lourenzo, O San Lourenzo, que é ben un decido. patrón. Bueno, Pois- que pasa con esos ermos? Pois hoxe imos falar desas plantas que invaden, que saen cando deixamos algo a ermo. Non imos falar de todas, que son No, que moitas. serán moitas, non? Escollemos unhas poucas, As máis porque ademais populares. depende da zona tamén unhas ou claro. outras. Pero escolleremos así algunhas para dar un pouco de por Ai, aí. que ben, non nos dá ninguna pista, unha por exemplo, podenos dicir. A mí me Bueno, matan pois, dos pois toxos. mire, Toxos. en Trasar, cando se facemos un desmonte, digo José dos Parentes que o primeiro que sai son as xestas. Mira, aí ten as xestas. Ten razón. Ve, as xestas son as que están en amarelo. Sí. A que está ao lado chamase de outro xeito que o diremos despois. Vale, bueno, pois veña, logo presentamos entón as... Temos chamada telefónica ou ainda non hai? Non hai chamada telefónica. Ainda non hai. Hai chamada telefónica, sabía. Sabía, algo nos decía. quere contar A ver, as levantamos. festas Sí. do patrón. Hola, boa noite. Hola, boas noites, Galloso. Amiga, como se chama e onde está? A ver, son Anuska e vivo en Colla. Perdón, en? Anuska e vivo en Colla. En Colla, Colla. Vigo. En Colla, sí, pero eu nacín en Salceda de Caselas. Moi ben, bo sitio. Vale. Muy ben. Entón, a patrona de Salceda de Caselas é a Virgen da Concepción. Moi ben. E fai 60 anos, cando eu era pequena. O bonito era que nos marchábamos pola tarde pa festa e a noite levaban as cenas os pais e cenábamos no adro da iglesia. Que bonito quedas, verdad? Quedas. Sí, era, a verdad que eran todos nenos e alrededor da iglesia había uns bancos de pedra e os pais levaban as cenas pa ali e cenábamos todos ali no campo da iglesia, o sea, no adro, como lle chaman, no adro da iglesia. Efectivamente, bueno, aquí pregúntelle a Anxo, se ten algún problema, pregúntelle a Anxo que yo vai Sabe todo. solventar. E despois
vin a vivir pa Colla e aquí en Colla a patrona é a Consolación, que son 5 días de festa. E o sábado botan unha tirada de fogos de lucería que a verdade é preciosa, o sea, o sábado enchese. Aí en Vigo luces non faltan nunca. No, en Vigo a verdade que sí. Non só no Nadal, aí todo ano hai luces. Xa lle viña de antes, non é de agora. E o martes levan orquestas moi boas, ou a Panorama, ou orquestas moi boas. O sea, empezo o viernes e termino o martes. Moi ben, moi ben. Vale? Colla é un barrio moi importante, díganos. Si, o máis bonito era cando eu era pequena a cenar no campo no adro da festa. Aquilo era xa un recuerdos preciosos. Merentiñas, asuntados, sí, moi populares. Exactamente. Moitas gracias por chamarnos. Vale. Veña, un saúdo, un pico grande para todo Colla e para todo Vigo, como non. Que bonitas as sustanzas aí na igrexa, levar aí os papás as teas. Había que rescatala esa, así en vez de balanda. Tema, a festa do patrón igual che dá para Outra clase, outra clase, ahora por Obrán. Con Anxo, vai a aprender e que nos divertimos moito, porque xogamos é a maneira fácil de aprender. Con Anxo Guerra, vamos a ir nun momento. Oye, están aí no escenario estas dúas rapazas que sempre que veñen nos contaxan dunha alegría, é certo, e dunha mocidade. A min vesme máis xoven, o sea que si. Sí, non sei por que sería, dibacho dicir antes. Que pois é porque están as Twin Melody esta noite aquí con nós. Saúdos para o País Vasco, que ainda lá. Vamos a la aí está. Ora, xa cada... Nada, Jesús non le gusta ese hai que pantalón. sentarse, Galloso, sí, séntate. Bueno, vamos a sentar que estamos en clase. Unha clase moi divertida, pero non deixa de ser clase. E o profesor Anxo Guerra, boa noite. Boa noite, a ver que clase temos hoxe. Vamos a ver, hoxe por quen empezamos. Non imos empezar por Laura, porque a ver se lle cambia un pouco a sorte. Hoxe imos deixala de segunda. Hoxe imos empezar por Sabela. Bueno, a ver, Sabela, porque ademais, mentras nos poñen a palabriña Sabela, eu pensei que iba adiante eso das sabugueiras, e xa estaba vendo ali ao lado de Trasar, que hai Trasar de Sabugueiro, un gran cartel. As sabugueiras en Trasar de Sabugueiro. Tivemos un problemiña co teu primo. Pero bueno, tampouco non é contalo aquí tampouco, con Ortiga, foi un problema con Ortiga. Bueno, xa falaremos do tema. Pois a ver se vai arranchando. Vamos con... Pois a ver se nos van poñendo xa a primeira palabriña dunha planta que ten algo que ver cas sabugueiras. Xa, falamos de lugares falamos da xesta. Son esas plantas invasoras, digamos así. Exactamente, que saen elas súas. Entón, parecidos á xesta son ou ben os piornos ou codesos ou ben os sabugueiros, no que se inspiraban vostedes. A ver, profesor, eu pensei que antes Laura estaba facendo moito ruido, non se escoitou, pero que eu agora boteime ao agrario e abrí unha empresa, Agroindustria Sabela, e desto estou moi enterada. Ten que saber disto. Sabugueiro non pode ser, porque eso poñámolo nos ramos de San Xoán, ben sei como son, que dan Claro, moito para olor. lavarse despois. Claro, entón teñen que ser piornos ou codesos. Dixo moi ben. Xa está, quedou moi claro, Sabela, aí non temos nada que dicir. Claro que sí. Aí están as xestas. Mire que aí temos á esquerda a xesta e á dereita o piorno. Claro. A que está con flor é a xesta. E o piorno, hai un sitio alá nos Ancares que lle chaman Piornedo, porque había moitos piornos que tamén lle chaman xesta de montaña. Tamén se lle pode chamar codeso, e resulta que codeso tamén é palabra castelá. Falando de codesos, lembrame que me contou Villamarín que o seu tío, o famoso pintor Laxeiro, cando tiña aí 12, 13 anos, ia ás feiras a Lalín e poñía un cartel: afeitado e retrato por 2 reais. E veulle un fulano e ofreceulle 3 reais para que lle fixera o retrato de antes, o afeitado, e o retrato de despois. Fíxolle o retrato de antes precioso, pero ao meterse coas barbas dicía que tiña unhas barbas duras como a codesos. Meteulle a navalla, nada. Meteulle a tesoira, dixo que terían que ser de poda, porque non daba con elas. Entón, o fulano cortou nun pouquiño nun lado e o fulano colleu o bastón, empezou a bastonazos e o pobre lecheiriño tuvo que escapar pola feira adiante. Bueno, Pois seguindo coas xestas. Seguindo coas xestas. Resulta que, como vimos aí, hai xestas que son de flor amarela, que son as que ali en Bueu usamos o 1º de maio para poñer nas portas das casas e dos coches para escorrentar as bruxas. E logo tamén hai xestas que teñen a flor branca. Esas son mellores para barrer, para as vasoiras, porque resulta que hai sitios que a todas as vasoiras lle chaman xestas. Coma polas Castelas hai sitios que a todas as xestas lle chaman escobas.
xestas, escobas. E a xesta, bueno, a xesta é moi boa, por exemplo, para prender o lume no forno, a xesta seca. E a xesta verde, ao revés, para barrer despois a cinza do forno quente. E ali en Cea, onde fan ese pan tan bo, barren o forno cunhas que lles chaman coellas. Esas coellas son unhas berzas grandes. Así que mire que cousas ten as xestas. Bueno, e as xestas Non o coñecía eu. tamén Moi ben. hai frases feitas. Espera, que lle vou contar unha frase moi bonita. Mire, Diga. Día Tita do Penete que cando a xesta fai tristras, busca muller que a terás. Porque as xestas teñen esas cápsulas que cando fai moito calor fan tras, e soltanas. E agora, se ven un de fora e fai un estudo, que ten que ver eso co amor? Pois sí, hai que facer o estudo adecuado, porque mire, ali no meu Carballedo, cando os nenos nacíamos nas casas, resulta que hai moitos nenos nacidos daqueles tempos os días 15, 16, 27 e 28. E ven un de fora e di, será a influencia da lúa, do San Ramón. Non, Será. é moi fácil. Resulta que o rexistro está en Castro, e en Castro hai feira o 17 e o 29. Entón, cando os pais ian á feira, sentaban os fillos. Este que lles fala, A ver que vas decir. se miran na Wikipedia verán que pon que eu nacín o 28 e así figura no meu DNI. Pero miña nai sempre me dixo que nacera o 20. Entón, o papá non foi á feira ata o 29, puxome que nacera o 28. E agora teño un problema, porque cando celebro eu o meu aniversario, xa saben que é como se di en galego, cumpleanos, aniversario. Pois, moi fácil, celebro o 20 e por se acaso recunco o 28. Está moi ben, Anxo. Bueno, a ver se podemos ir un pouco máis lixeiro con Laura. Laura, así, agora Laura. Laura é unha palabra fácil. Unha palabra que lle van poñer, mire. Os fentos é un dos moitos nomes que ten por Galicia adiante. Esa planta que sai por todas partes. Correcto. Pero a vostede, que lle parece que se poderá decir tamén felgos ou fieitos ou folgos ou fielgos? Esta sei eu, Na miña zona chamámoslle fieitas, daquela conto que será felgos ou fieitos. Moi ben, moi ben, moi ben. O de folgos por non me Claro, estaba porque non estaba de ela. pero Folgos no. A ver, O que ela sabe da súa zona, que foi o que lle axudou neste caso. É curioso que os fentos, como saben, non teñen nin flores, nin sementes. Entón, como se reproducen? Nós hoxe sabemos que é polas esporas, pero antes non. E hai unha lenda moi bonita en algún sitio que din que o fento bota flor a noite de San Xoán ás 12 da noite e só durante unha hora. Que bonito. E acabou. E así se reproducen. Os fentos tamén teñen moito uso. Por exemplo, ainda me contaba onte o Juan Luís que alá na Mariña Luguesa, nas caixas para marisco, para mandalo para lonxe, poñían unha cama de fentos secos. Estou vendo unhas ostras aí. E hoxe, que non está a nosa querida Trixa, é de Filgueira. E os sitios que se chaman Filgueira ou Folgueira, saben que significa? Sitio onde hai moitos fentos ou fieitos. Mira, a Trixa, Trixa, do lugar de fentos. Ese era o apelido que levaba o Aniceto. O Aniceto era Aniceto, Filgueira, Folgueira. Como na película aquela de 8 apelidos galegos. Moi galego. Ben, pois o Aniceto, Filgueira, Folgueira, que é difícil de decir, foise a examinar do carné de conducir a Ourense e tocoulle un enxeñeiro que había ali que suspendía case todo o mundo. Puxéronse a andar pola cidade hasta que escoitou: Aniceto, aparque aí á dereita que está vostede aprobado. O Aniceto volveuse así que o enxeñeiro e di: oiga, jefe, se quere damos outra volta que eu teño tempo. E outro día que iba ali pola rúa do paseo por Ourense, tamén chegouse outro fulano: oiga, podería darme 20 céntimos para un bocadillo? Sacou 50 e dixo: tome, traia outro para min e quede secar voltas. Era así o Aniceto. Vamos con outra pregunta. Vamos con outra. Vamos, outra palabra. Quen lle toca agora? Agora vaille tocar ao doutor, que esta se anda agora tamén na cuestión esta de produtos agrarios, esta vaina, saber. Estudando. O fruto da silva, por certo, sabe como lle chaman a silva alá en Majadahonda? Come, claro, como non o vou saber en... Como é? A ver. A ver se o sabe el.
Parece Anicete, como Anicete. Os médicos teñen moita ciencia. Non o vou saber Sí, eu. señor, pois ali chamanlles zarzas. Zarzamora, zarza. Zarzas. De aí ven o verbo Zarzaparrilla, hai enzarzarse. moitas Por lo cousas. tanto, teríamos que decir en galego enzarzarse e ensilvarse. Non, porque non existe. Dicimos engadellarse ou calquera cosa. Pero vayamos á pregunta, A ver, señor. o froito da O Silva. froito da Silva, mire, pode ser esta palabra tan galega, mouras ou moreiras, ou pode ser amoras ou moras, que son así algo moi máis a complicado. castelán. Tela que saber, Opine vostede. E será A da baixo, amoras ou Sí. moras? Claro que sí. Amoras ou moras. Amoras ou moras, moi ben. Moras. Tamén vendo amoroso. Aí, Castelao. Máis galego que o que era. A ver, Castelao. señor Un pouco doutor, máis. se lle soan estes versos. Amoriñas das silveiras que eu lle daba o meu amor. Camiñiños entre o millo, adiós para sempre, adiós. E de Rosalía. Amoras. Bueno, está ben, contestou ben logo. Sí, contestou ben as moras. E tamén hai frases feitas coas moras. Por exemplo, a Lina Simón escoiteille eu. A muller viúva ata as moras se prenden nela. Porque antes a muller, cando quedaba viúva, sobre todo con nenos, pasaba moi mal, non tiña axudas ningunhas. E tamén di a Angelines Valcárcel, cando alguén tarda así sin moito motivo, di, prendeu nunha silva. Prendeu nunha silva. E pasaba ao señor Pepe. O señor Pepe chegou unha noite, prendera nunha silva na cantina, tardou moito da cantina e viña máis cargado de mencía. E na máis entrar na casa escoitou a muller. E logo, Pepe, prendeches nunha silva. Bueno, muller, xa empezamos coas indireutas. E volveulle contestar ela, pois mira, e pudécheslle comer as moras, porque o que a cea xa non che queda, que mira, o caldo estaba frío e boteiche aos porcos, e o chourizo botei ao can e podíades dormir os dous xuntos que vos cheira ben o alento, Claro, Las respostas, esas son... Bueno, vamos coa última, non? E agora que nos queda a última. Vamos coa última. Pa Fernando, Fernando. Veña, a rematarlo, a rematarlo clase, ben. mira, qué bonita. El Bueno. ese gobiano, hai que ser un pouco Bueno, inocente. a ver. Igual acerta. A ver. A flor do toxo é o arume ou a chorima? Bueno, pues yo creo que Chorima, porque aunque Aurume, yo pienso que es Chorima. Verdad que é máis poético? Sí, máis como eu. Que ben sabemos de Segovia. Sí, señor, claro. Chorima, ben curioso o nome, Arume sae no himno galego, que din as altas copas de escuro arume arpado. E ese arume son as follas do piñeiro. Hombre, Claro, do piñeiro, pero non as do toxo. Toxos hai de moitos tipos, hai toxo ornal, toxo macho, moitos. E tamén hai... a ver, lembrei igual, vostede ten cantado algunha vez aquelo de a raíz do toxo verde é moi mala de arrincar. E os amoriños primeiros son moi malos de olvidar. Está. Xo ten música, sí, señor. O poeta que citábamos antes, Antonio Noriega Varela, gustaballe tanto as cousas do ermo que decía: nin rosiñas blancas, nin claveles roxos, eu venero as floriñas dos toxos. Son moi lindas, Tito, sí, Moi preciosas. bonitas. Son Ademais, Podían temos ser agora, outra cousa, pero lindas son. nestes Son tempos, preciosas. moitos montes Verdad, esos mosaicos que forman nos montes desa cora. de marelo con eso. Por iso me lembra unha anécdota que lle escoitei contar a don Isaac Díaz Pardo de Sargadelos, ese home que tanto lle debemos os galegos. Pois unha vez veu de visita un amigo del, creo que americano, ensinoulle Galicia e iban polos montes e chamoulle a atención a aquel home, aquelo, entón preguntou e dixolle Díaz Pardo: no, esos son os que lles chamamos toxos, e aquí curiosamente os nosos labregos aproveitanos moi ben, porque mire, póñenos de cama para as vacas, e eso despois convirtes en esterco. E dixo: moi ben, pero ao chegar alá a Coruña a noite acordoulle e dixolle: Isaac, pero hai unha cousa que non me cadra. Hoxe vimos extensións inmensas plantadas de toxo e moi poucas vacas. Para que se quere tanto toxo? Claro, tan decía, poucas para que vacas? plantan tanto estos galegos? Porque claro, É así. o toxo nace el só. Non sei se coñecen a canción do Alecrín. A Hombre. cantiga do Alecrín Con di noso corazón. algo así como: Alecrín, alecrín dourado, que naceu no monte sen ser semeado. Semiado. Ai, amor, amor, quen che dixo a ti que a flor do toxo era o alecrín. A canción non di que o sexa, di quen che dixo a ti Eso. que O sea, que porque non. realmente non é. non A é. flor do toxo da xesta é a chorima. Correcto, como Alecrín non ven nin nos dicionarios.
Ainda que parece que alá na Illa de Ons hai unha planta, así un romeo que lle chaman alecrín. pero A está cousa na ven de que a canción é do portugués. E os portugueses din algo así como: foi meu amor quen me dis a min que a flor do campo é o alecrín. O sea, que a flor do Entón, cal é esa flor do campo? Pois eu escoitei a Marica Campo, a poeta da lado Valdemao, do Incio, decir que ese alecrín é un arbusto que hai moito en Brasil e que ten a flor dourada. Anda, por fin empezamos a ter unha resposta. Vaya, 30 anos de luar, Falando desa canción, Cadra coa cantiga que cantaba Que bonita Pilocha. o Alecrín, a canción é moi linda, É moi linda. Que nos- Eu estive facendo algúns deberes por aí e eu atopei aí unha canción do Alecrín A cantada ver, por contenos. dúas persoas moi importantes dunha forma moi fermosa. Non sei se o queredes ver. Pilocha foi a muller que puxo de moda, bueno, que popularizou a de Lugo. Pilocha, a ver, todo isto hai que vir un día aquí ao lugar a cantar, Iso. Bueno, e tú a quen encontraste? Atopei por aí un vídeo, non sei se o teñen por aí os compañeros A ver, para miremos poñer logo, unha a ver. canción. Mirad a canción de Alecrín. Hai 30 anos disto. Hai 30 anos disto. Hai 30 anos, chaval este. E sigues igual, Galloso, Esta foi increíble. unha segunda vez que cantamos, hai 20 anos, e cando estivo Anaquiro estivo no primeiro lugar. Este era o primeiro lugar, non? Era Este este. hai 20 anos. Ah, Este hai vale. 20 anos. pois cantas acollantemente ben, Galloso? E estábamos os dous, estábamos tanto no primeiro como neste programa. Claro. Está aí 20 anos. Bueno, en fin. Bueno, historias do abuelo que ir votando xa que un ten dereito, non? Que le dan moitos anos aquí. Algo máis, don Anxo Guerra? Pois eu creo que por hoxe xa Como me falamos gustan algo. as Hoxe clases. aprendimos tantas Como me cousas, gusta volver á escola con Anxo Guerra. O mérito é deste alumnado maravilloso que temos Mérito é todos. destos profesores maravillosos. Bueno, de que temos unha lingua que dá para isto, pero é ben certo que se non hai un profe que se lle ocurren estas cousas de Certo. xogar coas palabras tan lindas e maravillosas que temos na nosa lingua, pois non pasaría. Así que moitas gracias, Sancho. Un aplauso moi grande. Vai pa casa rápido, porque igual colles o teléfono que hoxe va chamamos por 15.000 13.500. 13.000, Pois xa paga a pena, xa paga Bueno, a pena. non corras Se moito, paga pero igual pena checas, responder o teléfono, 13.500 euros temos a Stuin Melody, a Villos Spain.